son. Isn't that enough? Boa, Sabó, vou ir para fora. Pois está chovendo. Para fora trabalhar, ó, dar-me algum conselho. Depende. De que depende, avô? De nada, simplesmente depende. Esse é o conselho. Um bom galego sempre responde com outra pergunta, ou se não, com depende. De aí que digam que somos tão indecisos. Nunca se sabe se subimos ou se baixamos. Sempre há de haver quem te diga que és um aldeano. Isso diz muito da sua ignorância, precisamente. Quando se sente assim, fala-lhes de Rosalía de Castro, de Castelao, dos Manolos, ou de Amigos para Sempre ou de Deportes 4. Não, ó, teu vizinho Manolo Rivas, gran escritor. Manuel Manquinha, gran actor e muito profissional. E Manolo do Seminho, gran homem. Se non vai todo sincero, é usar a retranca galega. Poñerá os dos nervios, só que nunca entenderán a nosa mestura de ironía e sarcasmo digna dun bo galego. Certo é, avó, certo é. Iso sí, has de ter en conta que estamos en todas partes. Así que verá quen o dix, eh? Somos xente traballadora. Unha lavazada dun galego doe por catro dun de fora. Somos moi desconfiados. Deixalles claro que temos o mellor marisco, pero iso non quere dicir que o teñamos que comer todos os días. Tamén temos a mellor cerveza. Caralho, bo, pero esa sí que a bebemos todos os días, eh? Bueno, sí, esa sí. Ser galego non implica saber facer a queimada. Que as meigas saber as ainas é que non somos todos supersticiosos. O único jato negro que lhe tens que ter medo é o hidráulico, que dói a Deus. Homem, ainda não marchei, já tenho morrinho. Ah, e não todos somos narcos. Sim. Quem é? Hombre, Pazos, que tal, homem? As tentolas. Que centolas? As centolas non disaste nos meses cunha repazo. Xaneiro, febreiro... Ah, o perico! Si, sí, dime.